A segunda moción presentada polo Grupo Socialista relacionado co aparcadoiro. Gracias. O Partido Socialista presentou unha moción relacionada co aparcamento da estrada estación ou campo de fútbol. Dice que no proxecto Marisma, a actuación de mellora ambiental e regeneración da Marisma, na actividade de reordenación da mobilidade do entorno do río, un dos obxectivos era a comunicación da rúa Pedro Floriani co novo aparcadoiro sito na parte traseira do IES coa estrada de campo de fútbol. Debido a esta actuación, produciuse un aumento considerable da circulación por dita estrada, sobre todo nos horarios de entradas e saídas nos distintos centros educativos que se atopan na Marisma. A principio de 2012, xa fai tempo, xa vai alá tempo, o Grupo Municipal Socialista presentou ao Pleno do Concello un rogo no que se explicaba que isto que se apuntaba, no que no comezo da referida entrada atopábase 2 postos de telefónica que foron, eso sí que foron retirados, e ademais propoñemos naquel rogo que se debía sinalar o aparcamento non regulado diante dos edificios comprendidos entre os números 5 e 13. Bueno, pois parece ser que as xestións coa compañía telefónica dou os seus resultados, pero vemos que os aparcadoiros en línea daquela proposta do Partido Socialista pois non deu a cabo esa proposta nova, non foi co fin con nós que queríamos, pero que ademais foi recién asfaltada e puxeron os aparcamentos en batería, é dicir, a proposta non foi tida en conta. Hoxe en día, 5 anos despois, aquel rogo, como non foi atendido, pois volvemos a que se atome este acordo, non? Que o primer punto, que sexan establecidas e dibuixadas as plazas de aparcadoiro en línea diante dos edificios sinalados cos números comprendidos entre 5 e 13 da estrada de campo de fútbol, e pois engadimos un punto número 2, en que se aumenta a seguridade viaria coa eliminación das barreiras arquitectónicas existentes no tramo anteriormente mencionado. Aí hai 2 edificios en donde o acceso ás beirarrúas non hai acceso para xente con minusvalías a esa beirarrúas. Por lo tanto, tamén solicitamos que se aumente a seguridade viaria nese tramo. Simplemente dicir que creemos que isto vai a ser unha mellora para esta estrada e que imos a votar a favor. Señor González. Ben, nos vamos a ver. Sí que estamos de acordo en que hai que mellorar a seguridade viaria nesa zona polo movimento de rapaces, porque os peregrinos tamén van por aí, porque o Partido Popular asfaltou e os coches van a unha velocidade excesiva. O que pasa que, home, nós pensamos que isto tampouco é argumentación ou que dá para unha moción en sí. Pensamos que aquí habría que abordar o tema da mobilidade de tráfico en Redondela, que ese é o gran tema, é o gran problema, que os cidadáns están perdendo espazos en favor dos coches, e iso é gestión pura e dura do Partido Popular. E o desinterese, non incapacidade, sino un desinterese do Partido Popular en Redondela, porque os cidadáns, os veciños, tomen as rúas. E isto é unha mostra diso, non? Que, bueno, pois hai unhas plazas de aparcadoiro aí que, bueno, que están interrumpindo e tal. Un claro exemplo desta incapacidade de xestionar o tráfico e conciliar, de alguna maneira, o uso do coche particular co movimento dos veciños foi a celebración do Festival de Títeres da semana pasada, non? Mentras había un aparcadoiro solamente asinalado, un aparcadoiro nunha finca privada, onde a maioría dos visitantes a Redondela, con cativos e cativas, tiñan que cruzar unha estrada nacional con intenso tráfico. Este aparcadoiro do que estamos falando hoxe, que hai pois 100 plazas aí prácticamente, máis outras na zona da Marisma e tal, non estaba sinalizado, estaban baleiros. E iso por qué? Porque incapacidade na xestión, desmotivación, desinterés, lle daba igual, e eu creo que ese é o gran debate que temos que dar aquí nos plenos e é por onde teñen que vir as mocións. Porque o futuro para os núcleos é os espacios ganados
para os cidadáns, non para os coches. Aquí estamos nun tema concreto que nos imos apoiar, pero pensamos dentro do Bloque Nacionalista Galego que a repercusión das mocións ten que ser de verdade para o conxunto da sociedade. Se teñen debatido moitas, haberá que debatir moitas máis, pero con este goberno do Partido Popular en Redondela non vamos a facer nada. Non vamos a facer nada, é facelos vos. É facerlle propostas en positivo e eles fan o que lles dá a gana. E temos moitísimos exemplos. Nos, pois vamos a apoiar esta moción, pero con estas salvedades, vaya. Moi ben, moitas gracias. Nós tamén vamos a apoiar a moción. Me gustaría facerles unha pregunta a Paloma, a secretaria, perdón. Nada, estando ahora o teniente alcalde, volvo a estar a cero chamadas de atención ou... No, teño as dúas. Vale. No, para saberlo, porque así aproveitaba. Vamos a votar a favor, expectante a ver que di o concelleiro Arturo. Boas tardes, boas noites. Pois, dende o Partido Popular, entendemos que esta moción, esta solicitude é máis adecuado resolvela, como así se falou no anterior pleno, na Comisión de Interior deste próximo martes, día 30, onde estarán os técnicos que asesorarán e aclararán o necesario con referencia a esta petición, porque non deixa de ser unha petición. Bueno, entendemos que aquí deben opinar os técnicos e decir máis, e sobre todo con a inclusión deste segundo punto na moción. Por lo tanto, solicitamos e recomendamos que se retire a espera do resultado da mencionada Comisión de Interior. Por o momento non teño nada máis que decir. Gracias, señor González. Pois é que é certo, e somos conscientes, ademais, de que isto non ten corpo para unha moción, evidentemente. Pero témola que traer, porque se presentamos fai 5 anos un robo e durante esos 5 anos non se nos fixo caso a unha proposta que, como ben dice ahora o concelleiro de tráfico, que é algo que é evidente e que se ten que fazer porque é bo, non entendemos nada. Se traemos aquí rogos e non se levan a cabo as propostas que fai o partido da oposición, pois teremos que traer mocións porque a ver se así, cun acordo entre todos, pois se levan a cabo estas mellorías no tráfico. Hombre, deberemos traer a proposta deste plan, este tan ansiado plan de tráfico, non? Efectivamente, que fai 6 anos, pois vostede dixo que xa o iba a poñer en marcha e estamos esperando ese ansiado plan de tráfico. Porque vostedes, desde que están, estaba falando de recuperar espazos á cidadanía, e é certo, porque desde que vostedes están, as rúas Pai Crespo, Meixón Frío, Reverso Tullo, volveronlas a recoller e a volverse dono delas os automóviles. É dicir, só hai que ir a Pai Crespo e ver a circulación que ten Pai Crespo. Canto antes, depois de moito traballo, fixémolas peonís. E despois de moito traballo, Meixón Frío e Reverso Tullo fixéronse peonís. E agora hai un abandono absoluto. Quitaron as pilonas e é... Bueno, pois ali... Pásese unha mañán por ali, e vexa o tráfico hai nestas, os coches aparcados, etcétera. É dicir, vostedes están facendo todo o contrario que se está facendo en calquer vila ou cidade europea ou española nestes momentos, que é recuperar as zonas para a cidadanía. E neste lugar en concreto, pois vostedes que pasan todos os días para vías e obras, ven o caos que hai ali. O caos que hai nese lugar que as saídas e entradas dos colexios, porque agora xa moitísimos pais levan os seus fillos por esa zona, porque pola entrada de Mediño está colapsada e moitos pais van por esa zona, pero fai 5 anos que propuxemos isto, que é nada, é pintar 4 líneas na rúa, é pintar 4 líneas, e que teña un magnífico aparcamento pola parte de atrás do edificio, a 10 metros. E o caos que hai naquele espazo. Bueno, pois eu, despois de 5 anos, he presentado aquel rogo, pois, bueno, vamos a ver se con esta moción pois vamos facendo cousas pouquinho a pouco. A ver. Moitas gracias. Señora Quintás.
Bueno, pois que unha medida que aparentemente é sinxela e do día a día e tal se tiña que levar a unha comisión, pois ese paradigma de que hai, non? De si queres que algo fracase, monta unha comisión. Nós vamos a participar desas comisións, desa comisión de interior, con boa vontade, pero supoñemos que vai fracasar, porque non hai vontade. É dicir, é diametralmente oposto o discurso do Partido Popular ao do Bloque Nacionalista Galego en recuperar espacios urbanos para a cidadanía e reducir o uso do vehículo particular. Son políticas diametralmente opostas. É así, isto é a política. E facer este tipo de propostas, pois bueno, lle pode vir ben ao Partido Popular, haberá que seguir facéndoas, pero mentre sigan gobernando en Redondela, esquecedevos de que iso vai a suceder. Levan 6 anos, non houve ese famoso plan de tráfico, esta ordenanza que pode xurdir daqui, pois non vai a solucionar nada, porque detrás das ordenanzas hai vontade política, e se non hai vontade política para estes temas, pois como neste caso, estas pequenas plazas, estas poucas plazas, pois non vai a ter arreglo. Nós seguimos apostando porque os veciños dos núcleos urbáns melloren a súa calidade de vida podendo sair á rúa, pero tamén nas parroquias, onde haxa maior seguridade viaria. E o que fai o Partido Popular é asfaltar, piche para os camiños, os coches aumentan a súa velocidade e os peóns son secundarios. Entonces, bueno, pois así está a situación hoxe en día en Redondela. Por desgracia, os veciños e veciñas, sobre todo do rural, pois asumen riscos cada vez que salen á rúa, sobre todo se son por camiños recén asfaltados, porque os coches pasan a velocidade e os coches matan xente, e non hai outra medida máis que, aparte de concienciar, crear barreiras físicas, reductores físicos, para que os vehículos non vayan a tanta velocidade. Pero eso xa digo, é creelo, e ser valentes. E vostedes nin o creen, nin son valentes para poñer estas medidas en marcha. Imos a apoiar esta moción, pero bueno, non sabemos se vai a chegar a bo porto, e sí que pediríamos que houbera mocións de máis calado e de máis peso a debate no pleno do Concello de Redondela. Moitas gracias. Señor Varela. O triste é que moitas mocións de calado aquí se aprobaron hasta por unanimidade, non se fixo nin puto caso. E aquí pasaron das mocións por completo os que están gobernando, pero bueno, como sempre, como antes dixo o alcalde, pena que non este aquí ahora nestes momentos, aquí hablo yo, mando yo e o del, manda el. Bueno, concordamos prácticamente co que dixo Joan Carlos. De feito, me imagino que leestes o noso programa electoral, aí estaba. Vou a citar unha frase do Ruti, xa que este meu derradeiro pleno e último non penso volver a pisar esta casa. Organizastes xa a vosa colectividade? Non espredes máis, ocupad as terras, organizádevos de maneira que non haxa xefes nin parásitos entre vós. Se non realizades iso, é inútil que continuemos cara adiante. Temos que crear un mundo novo, diferente ao que estamos a destruir. Grazas. Pois nada, se non a pensan retirar, pois seguiremos con elo. Eu simplemente volver a repetir o mismo que dixen antes e a facer algunhas aclaracións. En primeiro lugar, o señor Reguera, eu non dixe que fora bo poñer ou quitar, poñelos dun xeito ou de outro, non dixe nada. Dixe que ali estarían os técnicos e nos aclararían. Por outro lado, o tan reclamado plan de tráfico, recórdolle, creo que xa yo dixen algunha vez, que na súa época, que non foi adiante o plan de tráfico, pero sí se gastaron 18.000 euros en unha cantidade parecida en un estudio de plan de tráfico e de mobilidade do Concello que colleu polilla por estar jardado a oscuras en un armario, en un caixón. Só tamén decirlle que usted está a votar dando por suposto unha situación que ainda mellor non ten suficiente información. Usted din que un rogo, como así foi no ano 2012, solicitaba esa actuación, quitar os postes, cosa que fixemos porque tiña moita lógica, e tamén solicitaba que se cambiara o estacionamento en batería en línea.
Ben, foi un rogo, foi unha idea de vostedes, supoño que pensada, vista ou basada en algunha cousa. Bueno, pois realmente eso se tuvo en consideración, porque aínda que alguén diga que non é así, temos en consideración todo aquilo que nos dicen desde os veciños estes partidos políticos, se analiza e se tomou unha decisión sempre co asesoramento dos técnicos. E o que usted está a supoñer de que non atendimos seu rogo non é certo. Atendímolo, escoitámolo, sometémolo a validación do técnico e tomou unha decisión o técnico e nada máis. Por eso é un dos motivos porque entendo que deben retirar esta moción, suxiro que retiren esta moción e despois desa comisión que sí que ten, novamente tamén isto para o señor Campos, pois ali ainda mellor se atopa cunha realidade que non lle gusta, pois decirlle, saldrán de dúbidas de por que se fixo ou deixou de facer ese rogo. Unha cousa é o que piden tanto os veciños como os partidos políticos e asociacións, e outra cousa é o que se pode facer ou se debe facer dentro das recomendacións ou da legalidade. Por todo isto, nos, se non a retiran, nos vamos a abster por coherencia, porque entendemos que son os técnicos, máis que os políticos demos, en eso vou a estar de acordo co señor Campos, temos que darlle hacia onde queremos camiñar polo camiño da legalidade e do máis adecuado, pero son os técnicos que nos teñen que instruir e decir isto se pode facer ou non facer. Nada máis, así que o noso voto vai ser abstención se non a retiran. Nós non temos inconvinte que despois desa Comisión de Interior, que é un dos primeiros puntos que se abordará, pois é este tema, porque é sinxelo e clarificador, pois se desa comisión o resultado non é satisfactorio, entenden ustedes que estamos a despreciar o seu punto de vista sin motivo algún, non é inconvinte que volvamos a tratar este tema neste pleno, xa pero con outro cariz, porque entón sería porque non queremos atender a súa petición, e polo momento penso que a súa petición, que si foi examinada, deberían vostedes escoitar os técnicos as súas argumentacións. Nada máis que decir. Gracias. Moitas gracias, señor González. Gracias. Non é a miña petición. Non vou por aí, polas calles aí, vendo como se... Bueno, vamos a ver, non é a miña petición, é a petición de, non de centos, igual que os centos, de pais que utilizan todos os días ese vial. Non é que non se nos ocurrira a nós, porque eu, ora, antes cando tiña o neno e levaba ao instituto e por aí, pois sufría eso. Ora xa non, ahora xa non. Pero é que centos de pais que sufren todos os días ese vial, pois están a dicir. Que ten unha facilísima solución, como vostede dice. Dixo literalmente, é bo de resolver. E fala dos técnicos. Tuvo 5 anos. Só fixeron, e os técnicos dicen que eso non é normal. Había que preguntar de todos aqueles traballadores do Concello que pasan todos os días. Vostede non pasa por ali. Non pasa por ali, hombre. Porque non sufre todo esa... No, hombre, no, que no, de verdad que non pasa por ali. Vostede non sale por ali. Ás 9 da mañán vostede non vai por ali. Nin ás 2 da tarde, que non vai por ali. Porque entón vostede é moi sensato. Vostede é un insensato, entón. En compañía do xefe de policía. Sí, vostede é un insensato. É un insensato nun lugar... Claro. Para un momentiño, bueno. Señor Reguera, para un momentiño, por favor. Insensato, un insensato non é ningún... Señora Digna, por favor, poden parar un momentiño. Poden parar un momentiño. Estou moderando eu, por favor, para un momentiño. Pero... Señora... Insensato tampouco non é... Porque é un lugar en donde ademais... Señor Reguera, pero é un lugar ademais... Señor Reguera, que lle paro o tempo, para un momentiño, estou moderando. No, eu non dixe nada deso, digo que para un momentiño, a ver se hai un poquinho de orden e de respeto. Que non ten senso, Vamos a ver, entonces, estamos no lugar... Señor Reguera, espera un momentiño, home, está acelerado. Non, acelerado non, pero bueno. O alcalde quería acabar ás 9:30. Señora Anabel, ten algún problema vostede? Bueno, isto de verdade. Estou moderando aquí, para un momentiño, non ten uso da palabra, por favor, para un momentiño. Teñamos un poquinho de orden.
E estou dicindo que para un momentiño, para que o respeten, porque está falando e para que escoiten. E están facendo ruido por un lado e polo outro. Por respeto a él. Vale. Porque quero que fale e que escoiten os demais. Entón, teña un poquinho de respeto. Bueno, pois, é que cada vez que fala o alcalde ou cada vez que falo eu, usted ten que contestar, ten que ter a última palabra. Espera, por favor, un poquinho de respeto. Estamos nun pleno. Teñamos un poquinho de orden. Siga, señor Reguera. Bueno, pois o que... Vamos a ver, é que de verdade, eu creo que o público que nos ve e tal, e ver este escenario así, non me extraña co alcalde que lle dé un síncope, vamos. Moitas gracias. Señor Reguera, continúe coa súa exposición. Iba dicindo que, bueno, que vostede non vai por aí en horas puntas porque non pode ser. Non pode ser porque... Pero que non só pois, o tráfico, que se produce ali nunha saída que é costa arriba e de difícil acceso ou incorporación á estrada do campo de fútbol, senón tamén, porque non ves se te incorporas á dereita, pois non ves se ven alguén á dereita, por exemplo. E non só eso, senón que a concentración de nenos e nenas que van andando por ali tamén, e de peregrinos. Por lo tanto, é un punto que, como vostede dice, que é fácil de resolver. Pero levan 5 anos. Levan 5 anos desde que nós presentamos este rogo e dende que... Vaya rematando, señor Reguera. É que seguramente, ustedes dicen que yo van a solicitar información aos técnicos. Vamos, pois a ver se realmente nos dan a nosa razón ou se lle dan a razón a vostede. Eu creo que botando un pouco de sentidiño, pois verá como os técnicos deciden facer un aparcamento en línea. Moitas gracias. Pasamos ao turno de votación. En contra? Abstencións? A favor? Pues queda aprobado. A abstención se matiza o voto ou non? Bueno, máis. ¿Ya lo matizó? A ver. Pero bueno, para que conste en acta... No, formalmente no lo maticé. Quería matizarlo. Correcto.